falta tanto aínda, xa o pensaría o ano que ven co seguinte do seguinte do seguinte. Mami, quero un yogur. Neno, cala. E a profe enfadouse moitísimo contigo. Non, que va, quedamos e co pensaría sair de clase e que a mañá lle daría resposta. Mami, quero chuches. Ana, pois ponte a pensar mentres acabo de preparar a cena. A este hermaniño teu só falta a pancarta. Hoxe que ceamos, mami, pode ser espagueti? Que ricos, coa súa salsa de tomate, os seus anacos de xamón e o seu parmesano regalo. Mami, quero ver buxo. O que ti queres é acabar coa miña paciencia. Espagueti, pois vai ser que non, rica. Cearemos ensalada, queixo fresco con mel. Así non terás pesadelos pola noite. Leituga más leituga, nin que fósemos grigos. Mami, quero caca, quero pullo, quero pelo, e quero... Como lo viñado. E ti, ponte a facer os deberes e non perdas máis tempo. Papá, está a piques de chegar. Mamá, dígame agora que quería ser. Eu quería ser. Prométeme que non lle contarás a ninguén. Nin a papá, nin aos avós, nin aos nenas e nenas do cole. Eu quería ser roqueira heavy metal. Con todos nós, a estrela máis internacional de rock and roll latino, millor que ACC e que Queen, xuntos e revoltos. Un forte aplauso para Pucci, que se presenta no Teatro Fofre como broche de ouro na súa gran xira europea. Pero que marcanzas, mamuchi, vaya voz de grito, seguro que pola leituga. E a papá gustaballe que quixera ser roqueiro? Pregúntalle a él, que está a chegar. Como están os meus pequenos? Hoxe quero besos, besos e máis besos. Pero non se me abalancen, hoxe veño cansadísimo. Pero que morro tes? Eu fun todo o día ao traballo e agora collesme facendo as labores da casa. Ponte ti coa cea, anda. Papá, ti de maior que querías ser? O que xa son, pois non me parece pouco. Os tempos que corren traballar xa ten moito mérito. Veña, en serio, papi, dinos que querías ser ti, anda. E ponte coa cea. Eu quería ser, pero non me digas a ninguén, prométeme. Eu quería ser astronauta e logo ministro. Presentamos agora no noso famoso programa Ludi Deluxe a Papá o Estrelado, o primeiro astronauta ferrolano. Aunque estes nenos e nenas tan listorros poderán realizar as preguntas que consideren oportunas ao espacio exterior. Ese dai fora un aplauso para este herói galáctico. Boas tardes. Perdoade que non me quedes campandra, pero es que saímos para Marte dentro de media hora. Emisión exploratoria, a casa de alienígenas. Ala, a rica pregunta. Eu son como Wikipedia e contesto todo. Nenas, nenos, mans arriba. Profe, chame a policía. Este señor pretende atracarnos. Silencio, a calar. Silence, please. Quieren nos roubar os bocatas de cocina. Que se atreva comigo, que son cintonel. A maravillosa inocencia infantil. Non tontitos. É para que fagades as vosas preguntas como os de concerto. A que sigon como se chama, que non mo trouxen apuntado. Naturalmente, desde logo, of course. A quen está ese linguateiro chamando tontito? Porque como sexa a min ou meu amigo Belinzón, penso denunciar ante as autoridades competentes. Señor presentador, como non come
Que graza ten esta neta miña, sabía bien sobre comernos en rugas. Escoita, boa, xa sei que se trata dunha pregunta moi difícil. Ti acordas o que querías ser de maior cando eras pequeniña? Non me digas que domadora de mamuts ou dinosaurio. Vaya, pues non estoy moi segura, pero pareceme ser... Ah, sí, claro, locutora de televisión. Por aquela época só había das cadeas en branco e negro. Canto me gustaría dar a min boísimas noticias aos espectadores. Desde o Colexio Ludi retransmitimos hoxe en vivo e en directo o noso telexornal das 3 a cargo da famosa locutora a Boiña Mochales, para que pida un forte aplauso. Ai, que nerviosa me poño. Información para hoxe. Información internacional da Axencia Europa Press de fontes dignas de todo o que será mellor que a de todo. As guerras acabaronse no mundo para sempre. Xa ninguén pasa fame na terra, nin é perseguido polas súas ideas, pola súa condición sexual ou pola súa religión. Homes e mulleres con iguais dereitos, por fin viven libres, iguais e felices, comendo perdices. Algo que, desde logo, non lles fai ninguna graza aos perdices. Toda a enerxía do planeta foi recollida de fontes renovables. Este feito fixo disminuir ao mínimo o quecemento do planeta e así frear o cambio climático. A diferenza entre as persoas é considerada positivamente unha virtude e así cada quen é como é. Información local. No famoso Colexio Ludi va a participar no Teatro Sofre nun gran festival que actuarán maravillosos artistas que actuarán como aquí un servidor. O Colexio Ludi cumpre 100 anos de dedicación á ensinanza. Xeración tras xeración enche ferrol de alumnos e alumnas preparados académicamente e boas persoas, que é o máis importante de todo. Aboa, non te poñas tantos pegotes e dille ao boiño que se pone. Este nin quererá levantarse da cadeira de rodas. Sabes o que quería ser o teu avó? Un vello cascarrabias, que como non vexo, ao estar un pouco sorda, botolle sal a sopa e azucre ao café. Ademais, non me deixa fumar na cama, o sangue é iso. Alguén sabe que pode represtar os pulmóns? E xa de paso, un corazón, un fígado e un ris, e se posible un cerebro novo. Non me parecía tirando dos nenos, caralho. Cambio e curto, Belucho. Xa sei o que vou a ser de maior. Mestra de escola, como a profe Teresa. E dedicando a túa vida a ensinarlle por centros de nenos e nenas o que hai que saber para ser felices no mundo. Porque os profesores nunca se van de todo do colexio e forman parte da súa historia e da historia de todos vós, as súas alumnas e alumnos. Por iso, señor Teresa, queremos dedicarte unha canción por todos os alumnos que marcharon antes que nós un salmucho durante tantos anos. Ahí siempre tiene el país.